telas do solpor, onde o bo dos mascatos e os corvos anunciadores do trebón tecen a noite, e na morte souben que mar non era de aguas, senón da rosa nosa das tristezas. Con estes versos do noso queridísimo e extrañado Paco Souto, quero darles a benvida a todas e a todos. Quero darles as boas noites ás autoridades da Xunta de Galicia, da Deputación da Coruña, do Concello de Cee e resto de autoridades dos concellos, premiado, membros do Batallón Literario da Costa da Morte, veciñanza de Cee, amigos e amigas. Vimos esta noite a fin do mundo coa cabeza aberta e as mans cheiñas de paxaros, porque tamén aladas son as lembranzas de que tivemos a oportunidade e o privilexio de vivir un dos momentos máis florecentes e fecundos da Costa da Morte, poéticamente falando. Aladas son tamén as ilusións de quen os recordades connosco, de quen os celebrades, e as ilusións das persoas, de todas as persoas que concorreron, que se presentaron a este primeiro certame de poesía Batallón Literario da Costa da Morte. Vimos, pois, a fin do mundo, coa cabeza aberta e as mans cheiñas de paxaros, a cabeza aberta a unha chea de ideas, de versos e tamén de emocións como as que se van suceder ao longo desta noite, coa cabeza totalmente aberta a unha chea de contidos e de palabras. E as primeiras, as que penso que paga a pena que nos abramos, van ser, de feito, as de Margot Lamela Louzán, alcaldesa do Concello de Cee. Houbo quen escribiu versos, o batallón escribiu memoria. Fixo da palabra unha casa, da lingua un encontro, e da Costa da Morte unha voz. Pasaron 30 anos, pasou o tempo, pero non pasou o esencial, porque hai poemas que rematan, e hai outros que continúan escribíndose en cada persoa que decide sentir, crear e soñar en galego. Hoxe celebramos iso, que a poesía, cando nace de verdade, permanece. Boas noites, boas a todos, benvidas e benvidos a esta gala de entrega do primer certamen do Batallón Literario da Costa da Morte. Permítame, en primeiro lugar, saudar e agradecer a presenza das autoridades aos que nos acompañan. Un saúdo moi especial a Sola Gratuñez, deputada de Igualdade, Lingua e Dereitos Civis da Deputación da Coruña. Institución que apostou desde o primeiro momento por este proxecto e que o fai posible coa súa colaboración económica. O meu agradecemento tamén a Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, polo seu compromiso coa nosa lingua e por facer posible a publicación da obra gañadora deste certamen. Quero saudar tamén os alcaldes, os concelleiras e concelleiros, e os alcaldes da Costa da Morte que se nos acompaña, a Paco Blanco, fillo predilecto de Cee, persoas integrantes do Batallón Literario, aos membros do xurado, as persoas premiadas e participantes, aos representantes do tecido cultural, asociativo e educativo e, por suposto, a todas as veciñas e veciños que quixeron compartir connosco unha noite tan especial. Hai pouco máis de 3 meses estábamos na Biblioteca Municipal presentando este certamen. Daquela, falábamos un soño. Hoxe ese soño xa ten nome, xa ten versos, xa ten unha obra gañadora. E iso emociona. Porque hai proxectos que nacen para cumplir un calendario e hai outros que nacen para deixar pegada. Este certamen naceu porque Cee e a Costa da Morte tiña unha débeda formosa coa súa historia literaria. Coa xente un día decidiu que a poesía non podía quedar pechada nun libro e saiu ás rúas para facer da palabra un acto de liberdade.
O batallón literario ensinounos que desde esta esquina atlántica tamén se podía cambiar a maneira de entender a literatura. E 30 anos despois sigue ensinándonos outra cousa. O verdadeiro non compite, permanece. Vivimos tempos nos que todo parece medirse polos números, pola velocidade e pola repercusión inmediata. Pero a cultura non funciona así. Un poema non necesita facerse viral para cambiar unha vida. Un libro non precisa miles de lectores para deixar unha pegada imborrable. E unha idea, cando nace de verdade, pode atravesar xeracións. Iso foi o batallón. E iso queremos que sexa este certamen. Un lugar onde a palabra siga sumando. E eu añadiría hoxe que demos tamén coas palabras que suman, coas palabras que nos unen, coas que nos fan pensar, coas que nos alazan cando todo alrededor parece ruído. Porque ao final, todos lembramos moi poucas frases exactas, pero nunca esquecemos como nos fixeron sentir. E iso é o que fai a boa literatura. A que non busca impresionar, a que permanece moito despois de pechar o libro. Gracias ao Batallón Literario da Costa da Morte por demostrarnos que a palabra, cando nace de verdade, nunca deixa de abrir caminos. Moitas gracias. Hoy, aquí, en Cere, o 1 de maio de 1996. Esa é a data de constitución do Batallón Literario da Costa da Morte. Máis de 30 autores e autoras, sobre todo de poesía, aínda que non só, pero, iso sí, sempre en lingua galega. E con unha notable presenza de autoras, tamén, presenza de mulleres autoras. Hoxe estamos celebrando esa... facendo un poquinho de historia, como acabades de escoitar, tamén dese batallón, botando un poquinho a vista atrás, e celebrando eses 30 anos de constitución do batallón. Facemos, polo tanto, esta noite unha celebración de un poquinho de memoria histórica que recuperamos, unha celebración da igualdade e unha celebración tamén da lingua. Son as 3 áreas políticas das que na Deputación da Coruña é responsable Sol Agra Tuñas. Con ela os deixo. Boa noite, alcaldesa, secretario xeral, concelleiras e concelleiros, membros do xurado, sobre todo homenaxeado e premiado desta noite, e veciños e veciñas de la Costa da Morte. É un honra para mí, como deputada de Lingua, participar neste acto de celebración dos 30 anos, na que en realidad son 31, do Batallón Literario da Costa da Morte, proposta que además eu sempre admirei profundamente, porque sempre o coñecía, escoitaba falar dele, e a verdade que non coñecía directamente a ninguna das persoas que formaban parte dele, e que cada vez sí que sigo atopándonos en moitos sitios, non? Agora moitos deles convertidos xa en premios e referentes a nosa literatura e poesía. A ver, o batallón parteu da pequena iniciativa A Resentella de Vimianzo, que sorprendera xa daquela con un amplo festival poético no Castelo, e aqueles precursores ampliaron o número de concellos e participantes para demostrar que a Costa da Morte era o epicentro do máis activo fervedoiro literario do país, e así naceu o Batallón Literario para levar a poesía á rúa. Decía a primeira editorial de Feros Corvos, a súa revista, unha bandada de corvos vagorosos ou de poetas vagabundos que xa era a mesma cousa para o noso condal, está a percorrer a Costa da Morte, desde Malpida de Bergantiños hasta Fisterra. E así foi como aquela asociación que fundaron Xavi Rodríguez, Miguel e Rafa Villar, Federico Santalla, Sandra Cedín e Modesto Fraga, logrou xuntar a moitos máis mozos e mozas con ansia por trasladar a poesía á rúa, sacar os auditorios e levadas ás prazas e espazos abertos, pero tamén a festivais, a bares e a locais sociais. Foi unha iniciativa pioneira e única. Esta semana
foi maravilloso poder escoitar poesía na rúa nesta vila da Xunqueira. As recitais do batallón eran de batallón. Ás veces 6, ás veces 4, ás veces 40. Calquera espazo se convertía en poético cando chegaba o batallón. Unha desorganización organizada para que a poesía chegara de cativos a maiores. En calquera espazo onde estiveran, levaban a poesía a xente. Non ían a onde a xente ia a escoitar poesía. Esa era a diferencia. Foron pouco máis de 2 anos que deixaron unha pegada indeleble que hoxe vemos reflexada nesta sala chea de xente que formou parte ou tivo a sorte de estar nalgún daqueles máis de 50 recitais que durante os anos 96 e 97 encheron as vilas de poesía, recitando versos irreverentes por espazos nos que nunca máis se volveu a programar poesía en moitos casos. Esa era a intención do batallón, demostrar que a poesía non era de élites literarias nin para auditorios elitistas. A poesía do batallón era rebelde, insumisa, erótica, incómoda e crítica. Un batallón organizado nun tempo sen teléfonos móviles nin redes, só con selos de correo, nun enderezo provisional na casa de Sari que nunca chegou a converterse en permanente, e con chamadas en locutorios e o boca a boca foi así como chegaron a todo o país, a moitas partes do Estado e até a Cuba. Temos aquí algunhas daquelas persoas fundadoras, faltan outras, e algunha que participou en algún daqueles recitais, porque non todas seguiron dedicándose á literatura profesionalmente, pero cada unha desas persoas que participou en algún dos recitais foron o batallón, e a todas elas vai dedicada esta homenaxe. Pasaron 30 anos e nunca volveu a ver nada igual. Nunca volveu a poesía a subir ao palco da orquesta das festas da Xunqueira ou das Carrilanas. Nunca máis rapazas de 9 anos recitaron a carón de escritoras incumadas que remataron sendo premios de poesías estatais. Mais a semente que deixaron, a memoria dos seus fitos seguen en nós. Este primeiro certame de poesía demostra que segue habendo moita calidade literaria que merece premio. Por iso, o meu agradecemento para os membros do xurado, para Miro Villar, Víctor Castiñeira, María Lado e Modesto Fraga, porque o seu traballo para escoller a proposta gañadora entre tantas de Segura non foi doado. E a miña máis sincera noraboa tamén a Xosé Luís Mosquera Camba por alzarse co recoñecemento desta primeira edición que agardamos que sexa a primeira de moitas máis. A Deputación, desde a súa área de Cultura, Lingua, Igualdade e Dereitos Civis, seguirá apoiando as iniciativas que reforcen a nosa cultura, lingua e identidade. Así o estamos facendo co certame escolar Falemos Máis Galego, dos centros educativos da Costa da Morte, e co apoio económico ás asociacións culturais e os festivais de música galego de cada concello. O batallón literario foi un referente de activismo social organizado, de rebeldía comprometida, demostrando que a poesía podía ser un revulsivo para a movilización de conciencias, para a reivindicación da Costa da Morte como un territorio referente en defensa da lingua e da identidade. Seguimos precisando batallóns, porque a situación da lingua non mellorou. Precisamos que se use en cada contexto, non só no poético ou aquí no institucional. Remataba a primeira editorial de Feros Corvos. O espírito da poesía viaxa connosco, e nós, os corvos poetas, imos gañar sempre na memoria dos nosos devanceiros. Que así sexa. Por 1000 primaveiras máis para a memoria do batallón literario da Costa da Morte e para o seu novo certame de poesía. Moitas grazas. A perfección, un colectivo de acción poética, non tanto un grupo poético cunha poética grupal, senón unha comunidade territorial e asamblearia formada por autores e autoras nados, nadas ou vencelladas á Costa da Morte. Iso era exactamente o batallón literario da Costa da Morte. Iso é o que estamos tamén celebrando hoxe. E o espírito do batallón literario exactamente eso, ese levar a poesía a pé de rúa, baixala do seu pedestal e levala
pois, os bares, as prazas, as escolas, os campos na festa. Se hai un político empeñado en levar a política lingüística allí onde están as persoas, a veciñanza, e facela horizontal, probablemente moitos estaremos de acordo en que ese Valentín García Gómez fala o secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia. Muy boa tarde, muchísimas gracias a Yolanda Castaño por estas palabras tan hermosas. Os saludo evidentemente a las autoridades, a Margota, a la alcaldesa, a la corporación, al alcalde de Cristiana que nos acompaña, a la deputada provincial, aos membros do xurado, ao gañador, os amigos que da Cámara, aos membros do batallón. Hoxe se explicou aquí moi ben, de uma forma diamantina, que foi o batallón, que eu recordo perfectamente, que pasou aí 31 anos, non me pillaba cerca da Costa do Norte, precisamente, pero foi como unha alfarada de novidade. De repente había un colectivo poético na Costa da Morte, que facendo alusión á forte natureza, á potencia que aquí ten o mar, que aquí ten a costa, e moitas cousas máis, apareceu como algúns componentes da poesía galega daquele momento, uns coñecidos e outros non tanto. Recordo perfectamente que o Mesmo Fraga era un rapaz novísimo, que chamaba a atención, porque ia prácticamente o mesmo, e todo xerado. Pero que nos adiantou todo iso que se acaba de relatar agora aquí, efectivamente, que sacaron a poesía dos centros educativos, das academias, dos auditorios, dos lugares onde estábamos afeitos a escoitar poesía, nas librerías, nos recitais poéticos. De repente aparecen recitando poemas nun parque, na rúa, nunha taberna, en calquera lado. Sacar poesía do seu sitio, sacar do seu corsé, sacar descasillada e levar a xente, aí onde estaba a xente. Efectivamente foi iso. Logo, un órgano de comunicación fabuloso, que eu, algún del sábado, incluso foi un dos participantes en replicado noutra folla ou bandeira que se editou moi longe daqui, chamábase Feos Corvos. Feos Corvos chegaba a todos os sitios, se levaba a poesía fresca, a poesía actual, a poesía dos que mandaban publicado nos libros, a poesía dos que publicaban nos libros, pero tamén quería chegar a todos os lados. Iso foi o batallón. O batallón foi con esa afirmación contundente de ser unha forza de choque poética, provinte dun lugar que non era unha universidade, non era unha academia, non era a Costa da Morte, nada menos, unha designación específica territorial, onde o galego, ainda hoxe, sigue sendo o lugar de Galicia onde máis se emprega, na Costa da Morte, na Bahía de Bergantiños, e daquela impresionounos a todos, como digo. E hoxe sigue impresionando, porque hoxe dá orixe, 30 anos despois, o primeiro certame de poesía que desde este lugar tan emblemático vai postergar, vai pasar a historia seguro como un do parnaso de poetas que van empezar a publicar aquí por parte da Xunta de Galicia, facéndolo publicando o libro que é o que logo queda destes certames, o libro queda para sempre, para divulgar os poemas, os versos, de forma permanente, cando pasen moitas edicións deste certame, que seguro que vai ser así, e fixémoslo tamén publicando facilidades de Feos Corvos, aí, eu, por Marco, foi presentado no Parador de Muxía, verdad? Todo iso queda para sempre, agora xa no ámbito digital, daquela hai 31 anos, non podíamos soñar as posibilidades que nos dan as tecnologías, que nos dan as redes. E é certo que todo iso, a Lingua Galega necesita de todo iso e demais. Necesitamos, como decía, toda esa potencia que sale de aquí, todo ese fluxo, todo ese exemplo que podemos dar. E, por outro lado, é simplemente, xa para rematar, felicitar a Xosé Luís Mosquera Cámara. Eu comentaba en un momento, antes de subir antes de empezar o acto, que pasan moitos gañadores por un certame porque pasan moitos anos, pero o primeiro, sempre o primeiro, dá primeiro dá por veces, eso é algo sempre, verdad? E ele vai quedar sempre na memoria deste certame poético, como dicía o Modesto Fraga e Cubo, certame poético que facía falta na Costa da Morte, e que hoxe, con ese nome do batallón, pois nos leva ao seu primeiro libro premiado e infelices aves. Muchísimas gracias por escoitarme, por convidarme a estar aquí, a alcaldesa, nun día tan especial en que eu creo que facemos algo moito máis importante que entregar un premio literario. Estamos entregando o primeiro de moitos premios literarios que permanará
lugar emblemático, atraente e un fortín do noso idioma como é a Costa da Morte. Moitas grazas. Se o batallón unido levou os poemas de xeito horizontal, efectivamente, aí onde estaba a xente, esta noite queremos que ese mesmo espírito circule tamén por outras linguaxes que lle sexan afins, como, por exemplo, a da música, con dous músicos moi vencellados a fe, pero pertencentes a xeracións distintas, igual que no carácter transxeracional do batallón literario. Fernando Fraga, acordeonista, unha longa trayectoria que vai da música tradicional á contemporánea, pasando por colaboracións que van dende Carlos Núñez á Orquestra Sinfónica de Galicia, compositor, docente e director dende hai máis de 25 anos da banda da Escola de Música de CE. E o seu carón, Martín Castiñeira, un novo pero brillante clarinetista formado precisamente nesta mesma banda e actualmente estudante do Conservatorio da Coruña. A primeira peza está moi ligada á historia que hoxe precisamente celebramos. Amón. Foi composta por Fernando Fraga en memoria de José Ramón Rey Serra Mon, persoa especialmente querida aquí en CE, colaborador do batallón desde a Biblioteca Municipal Francisco Mayán. E despois virá Amore, de Gorka Hermosa, un homenaxe a artesáns luthiers italianos, clarinetistas, precisamente na versión para clarinete e acordeón preparada polo propio Fernando Fraga. Dúas músicas para abrir unha noite que tamén trata, eu penso que precisamente diso, de memoria, de transmisión interxeracional e de comunidade. Fernando Fraga e Martín Castiñeira.
emoción da palabra, a inquedanza que nos produce a música e aínda imos seguir celebrando o Batallón Literario da Costa da Morte dende algunha outra linguaxe expresiva máis, como a do audiovisual. Miro Villar, Modesto Fraga, Estevo Creus, Paco Souto, María Lado, David Creus, Suso Bahamonde, Sergio Iglesias, Xavier Rodríguez Hidalgo, Concha Blanco, María Canosa, Sandra Terín, Mónica Góñez, varios das integrantes deste colectivo están hoxe connosco, varios deles e delas tamén participan na peza que imos ver a continuación, o Batallón 30 anos despois, un pequeno percorrido pola historia deste colectivo literario guionizado por Víctor Castañeda. O 1 de maio de 1996 constitúese formalmente o Batallón Literario da Costa da Morte. Naquela reunión fundacional celebrada no Café Barmacondo de C, participaron 15 escritoras e escritores da Bisbarra, co objetivo de darlle maior visibilidade ao labor desenvolvido polos creadores da comarca e, a vez, para levar a poesía aos lugares onde estaba sempre, as prazas e ruas públicas, os lugares comuns de encontro. Nesta primeira xuntanza, acórdase a creación dunha xestora provisional que será encargada de redactar os estatutos do colectivo para posteriormente proceder á inscripción de entidade no registro de asociacións. Unha vez legalizada, elixiuse unha asamblea primeira directiva do Batallón Literario, formada por Miro Villar, presidente, Modesto Fraga, secretario, e Xavier Fidalgo, Alexandre Merio, Mónica Góñez e Rafa Vilar como vogais. O Batallón Literario converteuse así en pouco máis de 2 anos de intensa actividade nun dos colectivos referenciais de acción poética en Galicia. Naqueles anos 90 do século pasado, a poesía, esa arma cargada de futuro, o que soñaba Gabriel Celaya, transformouse no grande milagro da xuventude e na Costa da Morte apareceu, de súbito, un exército de voces creadoras capaces de levar a poesía ás rúas en ronsel de recitais, intervencións cívicas ou iniciativas editoriais como Letras de Cal e Edicións do Dragón, nadas ao abrigo do colectivo de autores e autores da Bisbarra. Ao pouco de se constituir como colectivo organizado, o batallón comeza a sumar integrantes ata un número que supera a vintena, como documenta a profesora de crítica literaria Teresa Seara no libro Ceros Corvos, Antoloxía do Batallón Literario da Costa da Morte, sendo a única premisa para formar parte dele a de ser escritores nados na Costa da Morte ou de ter unha forte vinculación con este territorio. Confórmase un conjunto plural, heteroséreo e interxeracional do que participan autores con unha trayectoria literaria consolidada, como Concha Blanco, Miro Villar, Estevo Creus, Marilar Alexandre, Fernando Cabeza Quiles ou Rafa Vilar, a cada un de outros creadores novos que empezan a dar a coñecer o seu periplo creativo como María Lado, Modesto Fraga, David Creus, María Canosa, Alexandre Medio, Mónica Gómez, Sergio Iglesias, Xaime Trillo, Sandra Terín, Moncho Bouzas, Abel Méndez, Tomás Lijó ou Joan Alberto Moure, entre outros. Quero dicir que me sinto moi ben por formar parte deste colectivo que é o Batallón Literario Costa da Morte. Como dixo Begoña Camaño, o lugar desde o que miramos o mundo. Hai 30 anos que uns rapaces e rapazas, uns mozos e unhas mozas, unhas mulleres e uns homens, prendemos un facho a prol das letras, a prol da literatura. Saber que logo de 3 décadas continúa a acceso é toda unha honra. Oxalá que as xeracións presentes e as futuras sexan quen de mantelo con luz propia. Debúllanse as vaguas no rostro da memoria, chafarices de mágoas acendendo a leira, gumes enferruxados na friaxe da aurora, un día tersura lagra, negras ondas
tragedias. Cantos miles de palabra, na terra xerullada, batendo nos balados os xugos contra as pedras. A min, e non a ti, mordeume de neno unha balera, e no espiral do ADN mesturouseme a dolor con 3 pasos e 3 golpes. As chimeneas encheronse de bechos máis pequenos, a cola do alacrán habitoume polos brazos, e a memoria é un animal con solitario. 30 anos pasaron cando aqueles mozos e mozas daban escribando poemas por todos os recunchos de Galicia, chegaron incluso ata Cuba. É un placer para min que se reconeza a labor do batallón con este intercambio poético, moi agradecido de contar comigo que sempre se recorde o batallón literario. Daros os parabéns a todos os participantes neste certame e nada, animaros a que sigades con ese legado que alá atrás, hai 30 anos, como ben dicen antes, comezamos nos. Citar a todos os que estáis conmemorando estes actos moi importantes que se están dando no Concello de Cee. Vou recitarvos un poemilla moi pequeno daquela época dun libro meu que se titula Itinerario, que fala desas cousas que me pasaban naquele tempo un pouco gris, no que o batallón estaba desplegando as súas velas e o mellor estaba nunha charana porque a vida me levou a esa charana. A cada paso sombras o asexo, sombras que controlan e deciden, sombras misteriosas, dictadoras, que revelan outro ser que levo dentro e que acuden a conciencia como moscas condenando os meus pecados máis profundos. Cando me separaron de ti, levaron a alma que portaba o meu corpo e deixaron mendigando a deriva por unha imaxe e por unha canción, por calquera recordo de ti que me empurrase a camiñar un paso ao fronte. Pero estar encerrada nese cárcere de apatía, sen o teu alento, sen a tua voz, levoume a abrir unha porta onde me sequera abrir xanelas. Porque só teu sangue pode curar as miñas cicatrices, só as tuas caricias pode curar a miña angustia. Só ti podes devolverme o sorriso, o teu azul, espuma e sal. Sorriso. Sé que nunca pude volver a esbozar ata que me devolveron a ti, Costa da Morte. O 28 de xulio de 1996, o Batallón Literario dá un paso máis e organiza o primeiro encontro de escritores e escritoras da Costa da Morte baixo o lema Reescrevendo a Costa da Morte. A este histórico evento celebrado no Instituto, Fernando Blanco de Cee asisten unha vintena de membros do colectivo, así como outros destacados creadores galegos como Manuel Vilar, Paco Souto, José María Elena Suárez, José Manuel Varela, Eduardo Estevez ou as Premios Nacionais de Poesía Yolanda Castaño, Olga Novo e Chus Pato, entre outros. Preséntanse varios relatorios e debates alrededor da situación da creación literaria en Galicia e das dificultades que afrontan os novos creadores a hora de poder ver publicadas as súas obras. Durante o ano 1997, o batallón realiza máis de medio cento de recitais poéticos e tamén o segundo encontro de escritores da Costa da Morte con Cubión baixo o lema Escribe en plural, o que acudimos voces destacadas da literatura galega actual como Ana Romaní, Domingo Tamullo, Xosé Leira, Marta da Costa, Teresa Seara ou Rosa Méndez, ademais dos colectivos Santa Compaña dos Arles, Sacou Memoria ou Edral da Coruña. Nese mesmo ano, verá ademais o primeiro número da Folha Bandeira Feros Corpos, órgano oficial do colectivo de periodicidade estacional, que homenacea desde a cabeceira do propio título ao Bar do Bergantiñán de Guarda Condal, en o que figuran as creacións dos membros do grupo e de outros creadores e creadores galegos. Sai tamén do primeiro ese mesmo ano o volumen colectivo 2, que recoge os textos literarios dos autores e autoras do batallón literario. O terceiro encontro de escritores do batallón, celebrado en Miñanzo en 1998, levou o título Baraqueo e supuso a derradeira actividade asociativa do colectivo. É o Instituto Fernando Blanco, que forma parte da paisaxe das miñas emocións, da paisaxe dos afectos, como forma parte tamén toda esta comarca de Fisterra, da que eu formo parte, porque eu son de Umbría, pero eu sempre digo que Fisterra chega a onde chegaba o extinto son da Banda do Faro.
E como tamén forma parte das minhas emocións o batallón literario da Costa da Morte. E vou a ler un poema que versa sobre todo isto. Veño dun tempo fronteirizo e son dunha terra remota. Estaba chegada onde alcanzaba o son da vaca, cando soaba a vaca do faro. Daquela, que éramos moitos para defender as rituais e coidar as palabras da estirpe, moitos para amar verce da chuvia. Eu era un rapaz de aldea e buscaba as pedras e os seus nomes. O mellor, o máis positivo daquela época, ese ambiente de disfrute coa palabra, de disfrute coa poesía, de sentirnos unha irmandade, de sentirnos moi xuntos, desde o propio Macondo hasta os recitais que facíamos en certos lugares de xeografía, incluso a unha experiencia moi bonita que eu tenho moito recordo, que era unha cousa que eu fixera con Suso Bamonte, que era cultura de bar, e que facíamos, pois, sobre todo Fisterra, porque houve un caso pequenas intervencións. E nada, espero que disfrutedes moito deste certamen, igual que nós, que realmente o levamos moi dentro. Eu creo que as escritores que chegamos despois a xente do batallón, este grupo literario nos damos unhas coordenadas literarias propias nas que reconocernos e, sobre todo, creo que tamén nos pode dar uns azos e forzas para proseguir e continuar o seu legado. Este grupo, o batallón literario, demostrou que a literatura tamén é unha maneira de resistencia, en que a cultura, maiúsculas, non é propiedade só das grandes cidades, senón que tamén de pequenos territorios, como a Costa da Morte, se pode facer cultura galega en maiúsculas. Por iso, agora que estamos a celebrar os 30 anos da creación deste grupo, eu creo que é importante reconocer a súa trascendencia, pois con eles a Costa da Morte deixou de ser unha mera paisaxe literaria para ser un territorio cunha cultura propia e de diferencia. Como negar que somos dunha estirpe por sempre enmudecida? Como ignorar de pronto a orixe milenaria dos carballos embelecendo a lama da liñaxe? Como saber que vimos de algún caudal amargo perdido para sempre na distancia? 30 anos despois da fundación do Batallón Literario da Costa da Morte, quizáis ainda teñamos tempo para alguna reflexión. Creo que foi un tempo importante, creo que foi fundamental que hai 3 décadas un grupo de xente moza e non tan moza nos juntásemos coa premisa de defender o activismo cultural, de defender o espallamento da poesía, da literatura, de defender tamén este país e esta lingua e, como digo, facer activismo cultural desde un lugar tal vez se cadra periférico, para nós desde logo non, para nós era a nosa centralidade, era o noso territorio, era a nosa paisaxe, era a nosa maneira de concebir o mundo, de estar no mundo. Nós estamos no mundo desde a Costa da Morte. O compromiso ético, cívico e reivindicativo dos integrantes do batallón literario trascende o feito creativo en si mesmo, e así adiantáronse a reivindicación da memoria histórica, solicitando por cartas dos diferentes concellos a retirada da nomenclatura franquista e participando activamente en distintas homenaxes a figuras represaliadas pola ditadura. Así mesmo, o compromiso coa lingua galega e a reivindicación dos trazos dialectais que caracterizan a nosa comarca foron tamén unha constante nas accións desenvolvidas polo colectivo, o que supuso que a UNESCO decidise incluir o batallón literario na súa declaración de dereitos lingüísticos. Mas a actividade dos escritores e escritoras da comarca non se limitou só ao país, senón que, a finais de 1997, unha representación do batallón asistiu a Cuba para participar na Festa da Cultura Iberoamericana en representación da literatura galega. Dese intercambio cultural sairá a segunda publicación grupal do colectivo, o poemario Mar por Medio, prologado por José Lina Rivas, autor que o 20 ano se lle vai dedicar o Día das Letras Galegas. Agora, 3 décadas despois daquela luminosa eclosión de voces que tanto contribuiu á difusión da creación poética da Costa da Morte e a posta en valor deste territorio literario, convén reparar nos seus frontos, ou dito de outro xeito, no seu verdadeiro legado cultural. A modo de exemplo de carácter práctico, son máis de 400 os títulos publicados polos autores e autoras da Costa da Morte ao longo destes 30 anos, unha cifra certamente significativa que deben enchernos de orgullo.
como escribiu o poeta Luis Pimentel, a poesía é o gran milagre do mundo. E neste senso, os feros corvos da Costa da Morte, os netos e os bisnetos do Bardo Pontal, teñen dado o exemplo isto cos seus versos e cos seus feitos. En cada mariñeiro dorme un ser mitolóxico, con dous potentes brazos que nas extremidades se bifurcan en 8 tentáculos ventosas. E cando no horizonte venta a voz do perigo, esperta 8 brazos a apegarse na vida. Vento, néboa, sal. Moito antes dos mapas existían fronteiras de pedra. Habías entre Vimianzo e Laxe, os penedos de Pasarela. Mais ca os ventosos castelos son rostros que miran o mar. Lembramos o que fomos, vento, néboa e sal. Convertámonos en custodios, sexamos fiéis guardiáns, como os das palabras antigas que sobreviven o mañá. Hola, un saúdo de mesma mar a todos os componentes do batallón literario da Costa da Morte que tanto nos emocionaron, tamén expresaron a nosa paisaxe, a nosa cultura, sobre todo esa luta continua por manter ergueito e agradecer tamén ao Concello de Cee pois esa implicación en esta gran novedad, este gran premio literario tan potente e necesario aquí para a Costa da Morte. Navegante incontenível que busca reso a malla clara, permanentemente na convivencia louca e demorada, salgada na madeira artesá coas más nuas, ferro contrachapado, tamén aceiro naval, Corcubión, Avilés, Vigo, Rotterdam, lancha, galeón, pai de bote, mercante, mil bandeiras, Tubiurbeira, Papa Enrique, obra viva, sempre. O batallón literario da Costa da Morte, de algún xeito, rompeu augas a palabra literal e as poetas que viñamos detrás, as poetas da Costa da Morte, e son de xeito fillas dese batallón, deses ferros corpos que abriron os camiños da poesía. Por tanto, estou moi agradecida e doulle os parabéns sempre en todas as celebracións e conmemoracións a ese batallón NAI. A Costa da Morte é un territorio singular, unha cultura propia. Aquí naceron, viven e traballan moitos escritores, poetas, narradores, ensayistas e tamén artistas de outras disciplinas, como músicos, escultores, pintores, e preguntamos por qué. E a resposta está na contemplación da nosa natureza, que está presidida por un mar moi potente, bravo. E os homens e mulleres que o traballan crearon unha cultura mariñeira tamén singular, distinta. E os escritores non somos alleos a esta realidade. E con o noso traballo queremos divulgar e fixar para o tempo esta cultura. De que non éramos un colectivo, non éramos un movimento que tiñamos un xeito parecido de concebir a escrita ou a vida, porque senón que éramos persoas moi diversas, con olledas moi diversas. E iso a mí me permitiu aprender a mirar de outros xeitos, a sair da miña estructura e entrar na mirada de como miraban compañeros e compañeras que estaban no batallón, e aprender a dicir tamén a través dunha outra boca. E iso para mí foi moi enriquecedor. E, bueno, fora maiores os vínculos creados coas persoas, non? E, bueno, xe, pois seguramente todos e todas pensamos tamén en xente que falta.
aquí, na Visera da Ponte do Bo Pesqueiro, estes versos inmortais do meu profesor, do meu irmán Paco Souto. Esta é a patria. 4 paredes centellado e unha maceira florida onde onte fui asada. Pois desde esa vida, desa experiencia pasada, 30 anos despois, quero dicir só unha cousa: viva a Costa da Morte, viva o Batallón Literario da Costa da Morte. Foi breve e intensa, pero o seu efecto sí permaneceu e fecundou durante moitos anos. Desapareceu o colectivo como tal, pero a súa xeración literaria continuou. Os seus membros consolidaron as súas poéticas, publicaron dúcias de libros, expanderon as súas carreiras, acadaron os galardóns de maior prestixio do país. O alento do batallón seguiu como memoria colectiva. Se tivésemos que sinalar un nome como o maior depositario e amoroso guardián desa memoria, eu humildemente penso que todos coincidiríamos nun poeta generoso e entusiasta para con esa memoria. Escoitamos agora a Modesto Fraga para dar paso á entrega en sí do premio deste primeiro certame de poesía Batallón Literario da Costa da Morte, do que fixo parte do xurado, e galardón do que vai facer entrega a alcaldesa de Cee, Margot Lamela. Moi boa tarde a todas e a todos. Señora alcaldesa do Concello de Cee, Margot Lamela, señora deputada de Cultura, Lingua, Igualdade de Dereitos Civis da Deputación da Coruña, señor secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, membros da Corporación Municipal, compañeiras e compañeiros do Batallón Literario, amigos e amigas. En primeiro lugar, creo que de xustiza transmitir o meu agradecemento absoluto ao Concello de Cee, especialmente, como dixen antes, a alcaldesa, polo seu firme e decidido compromiso para con este certame, non só polo que representa en sí que a Costa da Morte teña un certame deste nivel, senón tamén porque de algún xeito pon en valor ese legado o que se leva mencionado en toda esta noite do Batallón Literario 3 décadas despois do seu nacemento. Por tanto, é de ben nacido ser agradecido, lóxicamente, o meu agradecemento absoluto. O legado do Batallón Literario está á vista de todos. Acabamos de celebrar unhas xornadas estupendas que converteron Cee na capital da poesía de Galicia, unha semana inteira de recitais poéticos coas voces que fixeron parte dese colectivo, e non só, senón tamén esas voces que continuaron o legado do batallón, uns actos nas prazas, nas rúas, nos lugares que de alguma maneira forman parte da nosa propia identidade como colectivo. Falaba Yolanda Castaño dese feito que cambiou un pouco a conciencia, a visión da poesía do país, a reivindicación da nosa maneira de falar, os nosos trazos dialectais, levar a poesía aos palcos das festas e a todos estes lugares. Por iso quero agradecer especialmente á Deputación da Coruña o seu apoio absoluto con este certame, a sensibilidade demostrada en todo momento, porque de algún xeito faise xustiza cun territorio literario de altura. Non podemos esquecer que este é o territorio
un dos pais do surgimento galego, Eduardo Pontal, autor do himno de Galicia, unha das figuras centrais da nosa literatura, o territorio de Gonzalo López Avente, de Paz Estón, de Antón Zapata, e de outras grandes figuras que non é o caso abordar neste momento, non? E, por suposto, o agradecemento á Secretaría Xeral da Lingua, Valentín García, que é case da familia, non? Sempre apoiando todos os actos que teñen que ver coa defensa da lingua, especialmente tamén no que atinxe o noso particular territorio atlántico. Pero, como digo, non é o momento de falar de todo isto, senón na miña calidade de membro do xurado, centrarme un pouquinho pois, do que foi o premio, non? Nese sentido, quero felicitar especialmente a Xurís Mosquera polo premio, non só do nome, evidentemente, senón do de todos os que, de alguma maneira, tivemos que ver co certame, os membros do xurado, Miro Villar, María Lado, Víctor Casiñeira, que sempre está aí, non? Como notario maior do premio, un premio, un xusto gañador dunha edición, teño que dicir, tremendamente concorrida, 60 originais nun certame de poesía, nunha primeira convocatoria, é unha cifra certamente moi a ter en conta, un libro que nos sorprendeu tremendamente, porque é un libro espléndido, un libro moi original, o título Infelices Aves, traxicomedia lírica, sorprende dende o primeiro até o último verso, é unha proposta, xa digo, moi valente, moi arriscada, a min deixoume certamente moi sorprendido, non? Estamos diante dun libro de poemas diferente, no que a originalidade e a elegancia conforma o discurso poético, hai un discurso metaliterario moi evidente, con outras disciplinas artísticas, como a pintura, o cinema, aparecen no medio do libro referencias directas a grandes figuras da nosa tradición cultural, como Da Vinci, o Bosco, Santa Teresa, en fin, é un libro moi interesante, xa de 10 versos tremendamente rompedores, non? Ser poeta non se lle desexa a ninguén, escribe a voz que se agocha detrás do poema, e ao mesmo tempo asoma a resposta, ser avestruz non se lle desexa a ninguén. É unha maneira moi original de construir o discurso poético. As avestruces e os poetas en perigo de extinción é certamente unha metáfora fermosa, non? Todos sabemos que a avestruz é un ave que ten as, pero non pode voar, non? É unha frustración, non? Sin embargo, o poeta, anatómicamente, o ser humano tampouco ten as, pero sí pode voar, sorprendentemente pola imaginación, non? Que lle permite. Plantexa na obra, pois, un pouco ese pulo, esa poética do surrealismo, e tamén, por que non, esa poética do absurdo, non? Pero levada dunha maneira moi elegante, cun ton no que non falta un punto de vista humorístico, non? Desenfadado, que converte o poemario case dunha fábula que pode ler calquera, pois, dunha maneira totalmente apasionada, non? É imposible, é conmove, non? É un libro que para min, pois, fai reflexionar, fai pensar e, sobre todo, fai sentir, non? A poesía, sobre todo, debe facer sentir, non? É como un truel de malla fina nos fondos da emoción e da propia existencia, non? Por tanto, como dixen antes, como membro do xurado, quero dar as grazas a Xurís Mosquera, autor dunha obra moi prolífica, un autor de recoñecido prestixio no sistema literario galego. Nótase ben os seus versos que hai detrás, un autor moi polifacético, moi visual, toca, como dixen antes, moitas disciplinas. El ten unha obra moi importante, citarvos sobre os títulos: A tensa calma da catapulta, Amebas, As árbores tropicais e o amor, A traxedia da arquitectura, 13 maneiras de mirar o almanaque. A súa obra, como é obvio, foi premiada con numerosos premios, non? En duas ocasións o Concello de Carral, foi accésico o premio Esquío, un dos premios de referencia tamén da poesía galega, o Cid Vergara Vilariño, o Xoán Carballeira, o Díaz Castro. Por tanto, un autor que, de algún xeito,
contribúe de maneira moi forte pois, a consolidación creo deste certamen moi importante comprobar, porque se o vimos cando tivemos que tomar esa decisión que é sempre tan difícil de elegir un libro, non? Cando sabes que ao final pois, vas a ter que premiar un habendo pois, de tanta calidade, non? Pero, en fin, a verdade é que a mí sorprendeu moito, os meus compañeros igual, o único que quero é felicitar a Xosé Luis, porque está moi diante do libro, como dixen antes, que emociona, que ilumina, desde aquí, pois, convidado a formar parte da nosa tribu, da tribu dos corvos, dos xallas, do noso barco total. Moitas gracias. Boa tarde noite, grazas por estar aquí, estou abraiado tanta xente e sobre todo tanta xente que casi iba a decir unha palabrota que non podo decir nun acto, o primeiro dun certamen, pero como decía no meu libro, do que despois falarei un pouco, vai-me apretar o cu e así me digo palabrota. Bueno, quero agradecer obviamente, como non debe ser de outra maneira, a quen fixo posible a existencia deste certamen, todo certamen literario ou non, que axuda a potenciar basicamente o uso da nosa lingua, porque é o principal activo da cultura galega. Creo que merece ser recoñecido, que merece ser respaldado, e sobre todo no meu caso, que por enriba fui beneficiario do premio deste certamen, pois todavía recoñecelo máis, pero sen eso sería suficiente motivo o feito de saber que existe como para estar agradecido. Agradezo, por lo tanto, o Concello de Cee, na persona de Margot, e a Diputación, na persona de Sol, e a Xunta de Galicia, na persona de Valentín, que foron capaces de facer confluir os seus intereses para ese objetivo común, que non pode ser outro que a lingua galega siga encontrando vías, camiños de subsistencia, que non é pouco, e se pode ser unha subsistencia digna e intensa, que teña como mínimo tanta forza como ese colectivo do Batallón Literario da Costa da Morte, pois creo que é digno de resaltar, de reseñar e de agradecer de novo pola miña parte. Quero agradecer tamén ao Batallón Literario da Costa da Morte o feito de ter existido. Non hai ninguén que en Galicia escriba en galego, que escriba poesía, que non empregue de vez en cando como referentes os membros, as membros dese batallón. Non vou citalos porque vistes que chegan a ser 30 e tantos, os nomes é imposible retelos todos, hai uns que son máis, hai uns que son menos, pero coas palabras que se pronunciaron aquí e co propio documental, porque felicito a Víctor, é un resumo maravilloso que fai sentir que 30 anos pasaron pronto e que non foron nada, non son nada. Sobre todo porque vendos a eles parece realmente que siguen aí como cando empezaron. Quero darles grazas ao xurado, evidentemente vinculados todos ao Batallón de Costa da Morte, ao Batallón Literario, a Miro Villar, a Marialado e a Modesto Fraga, con quen compartín agora o preludio a este acto. Darles as gracias primeiro por o traballo que fixeron. 60 obras, a
mí me tocou alguna vez ser membro de un xurado, non son pouca cousa, leelas, reflexionar sobre elas, considerar por que si esta ou por que si menos aquela, ponerse a acordo. Bueno, grazas, por tanto, por configurar ese xurado e grazas porque ao final as súas decisións recaeron na miña obra, no meu libro, que son consciente que non necesariamente tiña que ser así, que non necesariamente é o mellor libro, porque nesto sempre interven nunha proporción que non sei medir, pero que é importante, o azar. Un membro do xurado distinto daría lugar a un resultado distinto, unha lectura nun día distinto daría lugar a unhas conclusións distintas, é dicir, interveñen moitísimos factores e todos eles conxugaronse para que nesta ocasión o premio caera en mí. Quero acordarme, por tanto, de todos os demais participantes neste certamen e animarlos a que insistan, a que persistan e a que insistan en enviar os seus originales á seguinte convocatoria que a de poesía será dentro de 2 anos, porque un nunca pode nin asegurar que o seu libro vai gañar, pero tampouco descartar que vai a facer. Non sei se me quedan máis agradecimentos, que seguro que sí, pero quero agradecer a miña xente, os meus fans directos que viñeron a acompañarme aquí a CEE, porque sen eles non teria ningún sentido tampouco isto. Moitas grazas a todas e a todos, que o certamen perviu a moitos anos e a alegrías a moita máis xente e siga mantendo viva esa honra e ese orgullo de poder presumir de un batallón da Costa da Morte e de unha Costa da Morte e de unha vila como CEE. Grazas, CEE. Dixeronme que lera si quería un par de poemas. Explicou moi ben Modesto Fraga que o libro é inexplicable. É un pouco absurdo ou moi absurdo e é un libro de poesía, porque é un libro de poesía, pero que en realidad está estructurado como unha fábula, pode ser case como un relato. E, por lo tanto, ler poemas ocho ou soltos non dirían nada absurdo. Convertirían en máis absurdo o poemario. Hai un relato que ten como protagonistas a unha rolada de avestruces que, como contou Modesto, son aves, teñen as, pero non poden voar, e iso é unha traxedia. E logo aparece a voz do poeta que escribe a fábula, que é a voz do poeta relator, que está dentro do poemario, non necesariamente, evidentemente, a miña. E ese poeta acaba dialogando coas propias avestruces, pois porque recriminan cousas ou, bueno, pasan outras cousas. Entón aí aparece a parte de comedia. As avestruces teñen cultura, coñecen o mundo cultural noso e, por lo tanto, moitas veces falan del, e o poeta acaba poñendo ovos de avestruz, o que supón de problema, como me pasa a mí aquí arriba, para o seu cu. Como ler un poema ou 2 soltos non hai idea do que é, vou ler 3 ou 4 que son 5 minutos. Cada poema vai numerado, pero chamase capítulo. Capítulo 1. O poema é a máis infeliz avestruz. Capítulo 2. Ser avestruz non se lle desexa a ninguén. Poesía do absurdo, anomalías. Escutar o ceo sospeitando, temendo sempre o peor, algo tal vez como unha dor atroz de vísceras. Pardais do tamaño do instrumento, ver aquí mesmo o absurdo, a anomalía das palabras. As etimoloxías, a importancia do alfabeto grego, a precisión dos diccionarios, a delirante imaginación das poetas. Ser poeta non se lle desexa a ninguén. Capítulo 3. Voar é unha complexa estrutura esquelética, unha específica morfoloxía literaria. Ser ave e non voar é unha aberración. Un poema, 2 poemas, 3. Toda poeta
de Samotracia abandona a proa do seu barco e fai acrobacias nocturnas cada día da semana sobre un dos 7 primeiros arrondissaments da excesiva cidade de París, respectando escrupulosamente o sentido das agullas do reloxo, ata acabar esgotada polo cansanzo das súas as de pedra, e pousar novamente no seu exacto lugar, na sala 703, agardando orgullosas miradas de milleiros de desconhecidas e desconhecidos, respetando así escrupulosamente a súa xornada laboral. Voar é moi difícil de explicar. Toda avestruz querería sobrevoar París no sentido das agullas do reloxo, mais as avestruces descoñecen os reloxos, e aínda así. Capítulo 4. Torre Matrona. Leonardo da Vinci era avestruz, díxose máis unha avestruz femia. Isto impresionou moito a Arrolada, e tamén a poeta, o poeta, quedou sorprendido. E a avestruz femia escondeu a cabeza baixo a súa dereita e seguiu falando dun xeito inintelixible. Explica iso, lle pediron varios membros da Arrolada a un tempo. Explica Leonardo da Vinci, lle pediu a poeta, o poeta, que escondeu a cabeza baixo a súa esquerda e seguiu falando dun xeito inintelixible. A avestruz femia finalmente sentenciou: voar é arte, nun outro aquel explicarei Leonardo da Vinci. Ou non? Pénsate, agora mesmo teño que poñer un ovo. Comprendeu a poeta, o poeta, que as as non abondan para voar. Comprendeu de repente a inconsolable avestrucidade do poema. Comprendeu que non abondan as as, non abondan, comprendeu, mas son necesarias. Capítulo 23. O poema é a máis infeliz avestruz. Traga canto atopa e pesa moito. Fai ostentación da plumaxe, presume da súa genealoxía, lamenta o papel de vítima, insiste unha e outra vez, botando veloz carreira, pero non voa, non voa, non voa, non voa, non voa o poema, non voa a avestruz, non voa a poeta, o poeta. Pois caralín non voou, dixo, tal vez se mira pronto a avestruz femia que parecía ter un inexplicable don da ubicuidade. Ainda que non sei para que che digo nada, dirixíndose alertamente á poeta, o poeta, que reaccionou exactamente como fixera a avestruz macho. Pero que merda de poema é isto? Ao tempo que sentía urxente necesidade de poñer un ovo. Capítulo 25. Poñer ovos de avestruz é unha das cousas máis insoportables que ten que afrontar a o poeta. Moitas grazas. Parabéns a Xosé Luis Mosquera Camba, que nos vai facer sair de aquí coa cabeza aberta e as mans cheiñas de avestruces. E que, se mo permite, vexo esa escultura fermosísima que ven de recibir como agasallo, unha escultura de Xosé Iglesias, fermosa. Imos xa cara ao peche desta cerimonia. Imos facelo poñendo un ramo fermoso. Unha última intervención musical atravesada por unha idea, unha palabra que tamén estivo a atravesar coa parte desta gala de transmisión, porque tamén unha cultura se construe así, con alguén que ensina e crea referente, alguén que aprende, alguén que, chegado o momento, continúa. Volve a acompañarnos Fernando Fraga, pero desta vez xunto a Néstor Fidalgo, músico formado dende moi novo na tradición da Costa da Morte, percusionista, gaiteiro, flautista e arpista, que pasou pola banda de música C e por diferentes formacións folk da comarca. Interpretarán primeiro Para Quepa, composición de Fernando Fraga, nacida en 2023, con motivo da visita a Fisterra de Quepa Junquera, se cadra moitos e moitas lembrades, naquela que fora a primeira saída do músico vasco dende o hito sufrido en 2018 a peza
de feito acabou tamén convertida nunha creación audiovisual rodada dentro do hotel La Fisterra e a praia de la Costeira e presentada no Festival de Cannes en 2024. E pecharán con Plácido, dedicada a Plácido Amil, gaiteiro, zanfonista e percusionista que fixo da súa propia casa unha pequena escola aberta para tantos músicos da Bisbarra. E hai algo especialmente fermoso nesta interpretación. Néstor Fidalgo foi precisamente un daqueles rapaces que aprenderon con ele. Comezou a estudar percusión tradicional con Plácido en 1995 e poucos anos despois tamén gaita. Hoxe regresa a aquel mestre dende outro lado da aprendizaxe, tocando unha música creada para homenaxealo. Dúas pezas, pois, dedicadas a músicos que deixaron pegada noutros músicos. E tal vez non esteamos tan longe do que celebramos xusto esta noite. Un batallón que tamén fixo escola sen ser escola, que reuniu voces, insufriu un pulo, deu arelas e abriu camiños a tantas outras voces futuras. Con Paraquepa e Plácido, Fernando Fraga e Néstor Fidalgo.
tanto, cargou contra a solemnidade da poesía, facendo dela, pois, oralidade, reunión social, performance, palabra viva, proximidade, encontro, un dos fenómenos literarios máis referenciais e expansivos de Galicia no cambio de milenio e capaz de refundar un novo xeito de vivir e de comunicar a poesía. É un movimento transxeracional, como decía, horizontal e popular, que foi quen de facer dunha periferia como a Costa da Morte a capital poética do país. Pecha esta homenaxe ao Batallón Literario da Costa da Morte a través da celebración do seu primeiro certame co seu nome, a alcaldesa de Cee, Margot Zamena. Antes de rematar, permitidme dirixir unhas palabras moi especiais á persoa gañadora desta primeira edición, a Suso Luis Mosquera Capa. Que este reconhecemento sexa un impulso para seguir escribindo, creando e emocionando. Desde hoxe, a túa voz pasa a formar parte da historia deste certamen, que hoxe comezamos a construir entre todas e todos. Parabéns tamén a todas as persoas participantes, porque detrás de cada obra presentada hai horas de silencio, de reflexión, de dúbidas e de ilusión. Hai unha parte de cada autor e de cada autora, e iso merece sempre o noso respeto e o noso agradecemento. Quero expresar unha vez máis o meu máis sincero agradecemento á Diputación da Coruña polo seu apoio decidido a este proxecto desde o primeiro momento, e a Secretaría Xeral da Lingua da Xunta de Galicia por compartir connosco a convicción de que apoiar a creación en galego e apostar polo futuro da nosa lingua. Gracias tamén ao Batallón Literario da Costa da Morte, porque hai 30 anos sementamos unha idea e hoxe vemos que aquela semente segue dando froito. O mellor homenaxe que podemos facervos non é mirar só ao pasado, é seguir escribindo o futuro, porque a cultura é iso, un fío invisible que une xeracións. Oxalá, dentro de moitos anos, cando celebremos novas edicións deste certamen, alguén lembre esta primeira como día no que decidimos que a palabra seguise tendo casa en Cee e na Costa da Morte. E gustaríame rematar un desexo, que nunca nos falten persoas capaces de escribir, pero sobre todo, que nunca nos falten persoas capaces de sentir o que outros escriben, porque mentras iso exista, a poesía seguirá viva e con ela tamén permanecerá a alma dun pobo. Moitísimas gracias a todos e a todas. Gracias.